Bueno, empezamos. Bueno, bos días, acabamos de rematar o Consello da Xunta e, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes aprobados hoxe. Empezamos cun acordo da Vicepresidencia Primeira sobre as axudas para a compra de vehículos eléctricos. Bueno, está en marcha un plan denominado MOVES, que é un programa de axudas para adquisición tanto de vehículos eléctricos como de elementos de recarga, dirixido a cidadáns, autónomos ou pequenos empresarios que merquen este tipo de vehículos ou, como decía, merquen puntos de recarga. Que buscamos con este programa MOVES? Pois contribuir a que os cidadáns aforren o reducido consumo de combustible, acabar unha reducción das emisións de CO2 ao medio ambiente equivalentes a plantar 344.000 árboles, os aforros en combustible que, decía, poden chegar a 5,2 millóns de euros. Bueno, en definitiva, un programa que ten moito éxito. Nas súas dúas primeiras edicións houve 1.000 solicitudes. En esta terceira edición, que está en vigor, se concederon xa case 2.600 axudas por un importe de 11,5 millóns de euros. O que aprobou hoxe o Consello da Xunta de Galicia é ampliar, ante o éxito e ante a número de solicitudes que estamos recibindo, ampliar outros 40,5 millóns de euros as axudas o abeiro deste plan MOVES. Pretendemos mobilizar con isto 200 millóns de euros, como les decía, facer un aforro de combustible de máis de 5 millóns de euros e a reducción de CO2 a que antes me refería. En realidad son dúas liñas de axudas. A primeira vai dirixida, como decía, a adquisición de vehículos eléctricos, híbridos enchufables ou de pila de combustible. As achegas poden ser mínimo 700 e máximo 9.000 euros por vehículo. Se a pide un particular, só pode obter unha axuda para a adquisición dun vehículo e, se en cambio piden PEMES ou autónomos, para a adquisición de flotas, poden chegar ata entre 30 e 50, dependendo do tamaño da flota e outras características, o número de subvencións que poden obter. Insisto, isto sería para vehículos de flota. A segunda liña, que é para a implantación de puntos de recarga dos vehículos eléctricos, as axudas van cubrir entre o 30 e o 80% do custe, en función do tipo de solicitante, en función da serie de circunstancias que aparecen obxectivadas na convocatoria. Isto é unha novedade, porque ata agora, como máximo, se pagaba o 40% dos costes de puntos de recarga. Ahora podemos chegar ata o 80%. Xa digo, é unha convocatoria que está aberta, pero ante o éxito que está tendo, ampliamos a súa cuantía e os solicitantes poderán facer as súas peticións ata o 31 de decembro do ano 2023. Acordo da Vicepresidencia Segunda, en este caso, se o Portal de Protección Civil de Galicia. É un asunto vencellado aos riscos colectivos como incendios, inundacións, transporte de mercadorías. O sea, aprobamos o inicio, que se inicia a elaboración do chamado o Portal de Protección Civil de Galicia, que vai ser unha ferramenta con información sobre os riscos que ten cada concello galego, os medios, os plans de protección existentes en cada lugar. Para que? Pois para darlle información á población dos riscos que ten nas zonas onde vive e tamén que os servizos de emerxencia saiban con que medios e instrumentos de planificación contan, e tamén darlle información aos concellos para que elaboren os seus plans municipais de protección. Que información vai ter este portal, que se prevé que este rematado antes de que finalice este ano? Pois, por exemplo, o risco que ten cada concello de sufrir inundación, o risco sísmico que existe en cada concello, os municipios o risco de incendios forestais tamén de cada concello, que estradas ou vías de ferrocarril asumen o transporte de mercadorías perigosas e os fluxos de tránsito, zonas ou polígonos que se almacenan produtos perigosos. Bueno, en definitiva, moita información que é útil para os cidadáns, para os concellos e para os servizos de emerxencia. Existe nun portal que aprobamos a súa elaboración e está rematado antes de que finalice o ano. Fixo tamén o Consello da Xunta hoxe balance turístico desta tempada de verán, dende o mes de xuño ata o mes de agosto. Bueno, como é coñecido, foi un magnífico ano turístico, está sendo un magnífico ano turístico, ainda non rematou, estamos tendo tamén unha afluencia turística importante, xa de outro tipo, pero importante tamén no mes de outubro, pero o certo é que nos meses de verão se bateron récords históricos de chegada de turistas e de peregrinos. Nunca recibíramos un número tan alto de viaxeiros nos meses de verán. Nos situamos, ademais, entre as comunidades con maior crecemento da demanda turística respecto aos niveis previos de pandemia, que se comparou este balance.
Bueno, isto, sen dúbida, ten que ver o Camiño de Santiago, tamén ten que ver a consolidación, esa aposta que fixa a Xunta de Galicia por mostrar a Galicia como un destino seguro e sostible. Aquí temos estas cifras que realmente son espectaculares. Galicia registrou máis de 2,1 millóns de viaxeiros. Estou falando destes 3 meses, 2,1 millóns de viaxeiros e preto de 5 millóns de noites nos alexamentos turísticos durante o verán, o que supón un 13% máis que no ano 2019, ano previo á pandemia. Características dos viaxeiros. Conseguimos consolidar a tendencia do ano pasado, que era atraer o turismo nacional, porque 8 de cada 10 turistas foron do ámbito nacional, pero tamén os turistas internacionais se recuperaron nunhas cantidades importantes. Isto sería un dato de todo ano, pero, bueno, decir que dende 1 de xaneiro máis de 2 millóns de noites foron de turistas internacionais. Isto, insisto, é un dato de todo o ano, non só de verán, respecto aos turistas internacionais. Hai 3 mercados internacionais que melloran moito os datos respecto ao ano 2019, é dicir, medra moito o turismo con orixe en Estados Unidos, Portugal e Francia. A recuperación do sector turístico no Brao chegou prácticamente a todos os tipos de establecemento, pero é certo que os hotéis siguen a ser os establecementos máis demandados e 6 de cada 10 turistas que viñeron a Galicia no Brao elixiron un hotel para alosarse. Respecto ao Camiño de Santiago, bueno, decía que está sendo o gran motor do turismo, sin ninguna dúbida, en Galicia este ano. Chegaron este verán o dobre de peregrinos que o ano pasado, e a cifra aumentou un 32%, insisto, esta é a comparación que hai que facer, sobre todo, respecto ao ano 2019, que fora o récord absoluto de peregrinos, un 32% máis que no ano 2019. Orixen dos peregrinos no Brao. 6 de cada 10 compostelas foron para peregrinos nacionais e 46.000, isto é ao redor de 107.000, 46.000 foron para peregrinos estranxeiros, que foron o dobre dos que chegaron o ano pasado. Isto tamén confirma a recuperación do turismo dos peregrinos estranxeiros. É certo que é un ritmo un pouco máis baixo, non están recuperadas todas as conexións internacionais, se botou en falta o peregrino asiático sobre todo, pero ainda así os peregrinos estranxeiros no Brao medraron o dobre que o ano pasado. Todas as rutas do Camiño de Santiago melloran os niveis de peregrinos antes da pandemia e tiñan moi boas cifras no ano 2019. Por lo tanto, un balance moi bo que confirma a recuperación turística de Galicia, especialmente nestes meses de Brao que foron espectaculares comparándoos co ano 2019 antes da pandemia, que xa fora un Brao espectacular. Fixemos tamén, unha vez pechada xa no Consello da Xunta de Galicia, un balance en números grosos da vendima do ano 2022. Bueno, saben que Galicia é un referente a nivel español, a nivel nacional e internacional, no sector vitivinícola. Exportamos xa a máis de 80 países, o 20% da produción xa vai para o estranxeiro, este é o dobre que hai 10 anos, e os viños galegos ocupan o terceiro posto a nivel nacional polo seu valor de mercado. Bueno, todo isto se consolida na vendima deste ano. Se recolleron 70,2 millóns de kilos de uva, o que supón que é a segunda máis abondosa da última década, a vendima do ano 2022. 8.000 explotacións, se fixa a vendime máis de 8.000 explotacións, 400 adegas, por dalles algunha cifra máis, Rías Baixas ocupou de novo o primeiro lugar moi destacado en volumen de produción, 41 millóns de kilos de uva, Ribeiro 10,3, Valdeorras e Monterrey 6,4 cada unha e a Ribeira Sacra 6. E, por último, dais un dato máis, o investimento da Xunta de Galicia en liñas de axuda para o sector vitivinícola este ano superou os 8 millóns de euros. Cambiando de consellería, aprobou o Consello da Xunta de Galicia a estrategia para a xestión e a loita contra o cancro 2022-2028. Unha folla de ruta para os vindeiros anos na que buscamos traballar na prevención do cancro e avanzar na súa detección rápida, igual que vimos facendo nestes últimos anos. Unha das prioridades desta estrategia que os aprobamos é que máis do 50% dos tumores sexan diagnosticados en estadios temperáns e, polo tanto, tratables. Para iso, incrementaremos os programas de cribado. A idea é chegar ao 100% da poboación diana en cribados de cancro de mama, colon e cérvix, ou incrementar tamén as vías rápidas, o que é o mesmo, as vías que buscan reducir ao máximo o tempo entre que un paciente presenta síntomas e é visto por un especialista. Na actualidade, a espera media é de só 6 días e nesta nova estrategia queremos seguir reducindo este prazo que xa é moi curto.
Tamén queremos blindar, xa está blindado por lei de garantías o tempo máximo que agardan os pacientes oncolóxicos por unha cirurxía ou unha operación que non pode superar os 45 ou 60 días según a patoloxía en lista de espera, e queremos que, ademais deste blindaxe por lei, esta estrategia de loita contra o cancro reduza aínda máis estes plazos. E tamén, por suposto, esta estrategia explicará nos próximos días a Consellería de Sanidade, ten moi en conta os avances tecnolóxicos e médicos para loitar contra o cancro e, polo tanto, tamén todas estas terapias que están surxindo últimamente, a protonterapia e todo avances que están producindo moi rápido, que ao final falan dunha medicina de precisión, unha medicina moi personalizada na loita contra o cancro, serán tidas en conta nesta estrategia. E, por último, outro elemento fundamental desta estrategia é a prevención. Por tanto, contén moitas iniciativas para fomentar hábitos saudables entre a población ou controlar factores de risco de produción de cancro. Cambiando de Consellería de Emprego, aprobamos unha nova convocatoria de axudas e bolsas para cursos a desempregados. Confiamos moito na formación continua para que as persoas desempregadas poidan mellorar a súa inserción laboral con adquisición de novos coñecementos, novas oportunidades profesionais e, polo tanto, a parte de programar estes cursos, o que hai que facer é arbitrar os medios para que as persoas de menos recursos económicos non deixen de acudir a estes cursos polo custe que esta asistencia lles pode supoñer. Estou falando de custos de desplazamento, de manutención ou de aloxamento. Por lo tanto, hoxe aprobamos unha nova convocatoria destas axudas que son directas para apoiar a participación das persoas con menos recursos económicos nestes cursos de formación continua. Queremos chegar a máis de 15.000 persoas sen traballo para que fagan estes cursos. Son 8,5 millóns de euros, un 6,5 máis que a anterior edición, e está dirixido, como decía, a persoas con baixos recursos económicos e tamén con carácter preferente a alumnos con unha discapacidade de polo menos o 33%, familias numerosas ou monoparentais, persoas que participen nun itinerario personalizado de inserción e víctimas de violencia de xénero terán carácter preferente, ademais de, ata esgotar o crédito, persoas con menos ingresos económicos. E tamén buscamos facilitar a conciliación das persoas interesadas en facer estes cursos e, por tanto, tamén se prevén o abeiro destes cartos bolsas para persoas con fillos menos de 12 anos ou que teñan dependentes ao seu cargo. Xa digo que a intención é que estas persoas realicen os cursos e non deixen de facelos porque non poden asumir os costes de desplazamento cando son outros lugares ou de aloxamento se teñen que estar varios días. Vicepresidencia Primeira, Consellería de Economía, aprobamos un acordo que sigue no vieiro de seguir fomentando a investigación e, por lo tanto, axudar os investigadores. O sea, aprobamos destinar 200.000 euros a reforzar a actividade científica de 4 investigadores que resultaron finalistas no programa de axudas máis prestixioso que hai a nivel europeo para investigadores. Os da Consello Europeo de Investigadores resultaron finalistas, pero ao final non puderon acadar a financiación por esgotamento de crédito. Por tanto, o que quere facer a Xunta de Galicia é que continúen o seu labor investigador e, por lo tanto, se quedaron moi cerca de obter ese financiamento e o que facemos é axudalos, porque a máis a experiencia nos demostra que de cada 4 que se axudaron en edicións anteriores, un e incluso 2 en algunha edición, finalmente conseguiu esta financiación do Consello Europeo de Investigadores. Por lo tanto, facemos un convenio, son investigadores das Universidades de Santiago e Vigo, faremos un convenio con estas universidades e os axudaremos para que continúen o seu labor investigador. Todo isto está dentro do programa de axudas oportunos, que o que busca é que os investigadores, primeiro, poidan seguir co seu labor e poidan, ademais, exercer este labor en Galicia, non teñan que ir a outros sitios a continuar co seu traballo investigador. En política social tamén aprobamos hoxe un acordo que está na liña do novo modelo de coidados orientado pola Consellería de Política Social, que o que busca é atender as necesidades e preferencias das persoas maiores para que sigan podendo ter unha vida autónoma e libre. A verdade é que, se se pregunta as persoas maiores onde queren pasar esta etapa de súa vida, a maioría van dicir que na súa casa, na súa aldea ou barrio, rodeado dos seus veciños, familiares e amigos de sempre. Por lo tanto, isto fala ben as claras da necesidade de arbitrar servicios de proximidade, que as persoas poidan ver
cumprido o seu desexo de permanecer no seu lugar de sempre e, ao mesmo tempo, estar ben atendidas. O labor da Xunta de Galicia está indo nas liñas de acción que ten en vigor nese sentido en hai tempo. Por exemplo, o Servizo de Axuda no Fogar, 25.000 usuarios, 100 casas do maior que buscan atención diurna, darlle unha atención diurna nos concellos menos poboados e que, por tanto, non poden ter unha residencia de máis tamaño. Programa Coidados Porta a Porta, que percorre todo o territorio galego e ofrece servizos gratuitos de podoloxía, audioloxía, estimulación de memoria, e o programa Santar na Casa, casi 2.000 persoas as que viven soas e as que se achegan menús dende a Xunta de Galicia para que poidan ter asegurada a súa manutención e poidan seguir vivindo na súa casa. E tamén o programa de teleasistencia, apoio tecnolóxico para que calquera persoa que viva sola poda recibir e poda demandar axuda se a necesita. Por exemplo, neste próximo ano queremos chegar a 10.000 persoas no programa de teleasistencia e o que acordamos hoxe vai nesa liña tamén. Xa digo, este programa de cohousing ou vivenda colaborativa, que o que facemos, o que aprobamos hoxe é a reglamentación para que se poida instaurar en Galicia, non existe a toda agora, que busca que un grupo de persoas maiores vivan nun mesmo lugar e compartan servizos, pero que vivan dun xeito autónomo. Digo que hoxe que fixemos é darlle o visto e prace a aprobación da primeira normativa galega de vivendas colaborativas ou cohousing. Regular e definir as condicións materiais, arquitectónicas e de persoal nas que se vai desenvolver esta nova tipoloxía de recurso. Condicións e requisitos desta normativa, vamos, por faceres un pequeno resumen. Poderá haber ata un máximo de 150 residentes por complexo, cunha idade igual ou superior aos 55 anos, ten que haber espacios privados con habitación, baño, cociña, salón e trasteiro e tamén zonas de uso común. Ten que haber unha sala ou espacio de atención sociosanitario para asistir ás persoas que requiran de cuidados persoais e ten que haber un plan de organización de servicios e actividades comuns. Xa digo, isto é unha modalidade que xa existe noutros lugares de Europa, especialmente nos países nórdicos, e que queremos implantar en Galicia para seguir tendo servicios sociais de proximidade. Último acordo, o Consellería de Medio Ambiente, o Consello da Xunta de Galicia, hoxe aprobou interpoñer un recurso contra a modificación do regulamento da Lei de Costas aprobado recentemente polo Goberno Central. Bueno, saben vostedes que levamos xa bastante tempo empeñados na defensa do noso litoral, advertindo tamén da deriva que está adoptando o Goberno Central con regulacións cada vez máis restrictivas en materia de costas, que o que buscan, máis que está por escrito, é erradicar toda a actividade humana e económica da franxa do litoral, sen ter en conta a realidade de que hai moitísimo tempo que existe esa actividade económica e humana e compatible co medio ambiente, co noso litoral, que contamos con 4.000 edificacións públicas e privadas no dominio público marítimo terrestre, somos unha das comunidades con a cadea mar e industria máis importante do país e toda esta normativa está afectando moi directamente. Tanto hoxe decidimos interpoñer ante o Tribunal Supremo recurso contra o decreto aprobado o 1 de agosto polo Goberno Central para modificar o Regulamento Xeral de Costas. Que problemas ve a Xunta de Galicia neste decreto? Por que decidimos recurrilo? Bueno, porque entendemos que limita e vulnera dereitos recoñecidos na legislación de costas vixente e, polo tanto, entendemos que un regulamento non pode disminuir dereitos que están recoñecidos nunha lei e, ademais, que vulnera tamén competencias autonómicas sobre o litoral. Imos pedir co recurso a nulidade deste decreto e, polo tanto, basándome nos argumentos, que acabo de decir. Cales son as principais limitacións que entendemos que incluye este decreto, este regulamento que decidimos recurrir? Bueno, pois, primeiro, establece que as concesións de vivendas e empresas en dominio público, que están en dominio público anteriores a 1978, se elimina a posibilidade de que teñan unha prórroga extraordinaria. Na Lei de Costas de 2013 sí que se preveía esa prórroga extraordinaria. Este regulamento a elimina, polo tanto, todas as que cumplan o tempo máximo, as anteriores a 1978, vivendas particulares, as vivendas non van poder continuar nesta parte do territorio e respecto das empresas desaparece o dereito á prórroga, xa que o regulamento di que só poderán permanecer nesa franxa 30 anos. Por lo tanto, as que estiveran antes do ano 1988 non teñen dereito á prórroga e, polo tanto, non van poder continuar. E, para as que tiñan unha concesión posterior ao ano 1978, se endurecen bastante os requisitos para poder optar a prórroga. Sí que poderían, pero endurecen os requisitos. E, ademais, por si fora pouco, se amplían
os límites do dominio público marítimo terrestre. Se fai todavía máis extenso e, polo tanto, zonas máis limitativas onde non se poderán exercer unha serie de funcións. Por darles algún efecto práctico, se está producindo, digo porque frente a declaracións do Goberno Central que non está tendo ningunha eficacia práctica, que non é verdade o que está dicindo a Xunta de Galicia respecto aos efectos deste regulamento, pois 18 empresas solicitaron unha prórroga dende 2018, están empresas con concesión antes do 88, no 2018 solicitaron unha prórroga e a día de hoxe non teñen resposta. Agora, con este regulamento, non se vai poder dar, pero esta é a demostración de que probablemente non se lles contestaba esperando este regulamento, e este regulamento agora mesmo as deixa sin ninguna posibilidade. Por lo tanto, comprenderán vostedes que empresarios que poden estar pensando en ampliar, consolidar, nova maquinaria, a Xunta de Galicia para otorgar subvenciones, de repente estas empresas quedan agora mesmo nun limbo xurídico ou máis ben xa con a determinación de que aí non van poder seguir. 40 familias en Muros acaban de ter coñecemento de que o catastro declarou que os seus terreos son propiedade do Estado. Ningún representante, por suposto, do Goberno Central se puso en contacto con eles para explicarles nada, pero esta ampliación do dominio público marítimo terrestre que leve este regulamento dá orixen, de repente, a que o que antes era propiedade de particulares pasa a ser dominio público marítimo terrestre, por lo tanto, eses particulares terán que estar en concesión. Por lo tanto, non ten ningún sentido esta normativa, creemos que se poden facer as cousas moito mellor, coñecen vostedes a postura da Xunta de Galicia de anteriores comparecencias e, por lo tanto, temos que reaccionar recurrindo este regulamento, porque que vai producir, está producindo xa efectos perxudiciais inmediatos e ao mesmo tempo seguimos avanzando na anunciada elaboración da Lei de Ordenación do Litoral o abeiro das competencias que entendemos que temos e que o Consello Consultivo nos recoñeceu. Certo, a día de hoxe todavía non recibí ninguna resposta do Goberno Central respecto á súa opinión do dictamen do Consello Consultivo que eu lle entreguei ao presidente do Goberno cando me recibiu e onde argumentábamos a capacidade que tiña Galicia para exercer estas competencias. Non sabemos absolutamente nada, o que sabemos é que se dictan este tipo de normas que, dende logo, son absolutamente perxudiciais para moitas persoas que levan moitísimo tempo vivindo nestas zonas e, dende logo, para a cadea mar e industria xa se están producindo moitas paralizacións de inversións e, polo tanto, Galicia ten que reaccionar. E estes son os asuntos principais acordados hoxe. Como sempre, quedo á súa disposición para calquera pregunta. Bos días, presidente. Quería trasladaría tres cuestións. A primeira, quería saber que datos manexan na Xunta das tarefas de búsqueda da avioneta que se perdeu onte cando saiu de Doade, cando volvía a base aérea de Doade. Quería saber que datos teñen desa búsqueda que se reanudou esta mañá. Tamén quería saber se nos pode aclarar cal é a súa posición sobre cal debe ser a proposta galega para albergar a sede española da Supervisión de Inteligencia Artificial. Hai varias cidades, pero dúas en concreto, Santiago e A Coruña, que están nunha pugna nestes momentos por presentar esa candidatura. Os dous alcaldes lle pediron directamente a vostede que aclare cal é a posición da Xunta de Galicia neste asunto. E unha última cuestión, porque onte coñecemos datos de demografía que arroxan un saldo vegetativo que sitúa a Galicia nun mal lugar frente a outras comunidades da Cornisa Cantábrica que están mellorando esa tendencia. Que se está a facer mal en Galicia para non recuperar un pouco unha tendencia positiva dentro da sangría demográfica? Perdón un momentito. Silvia, un boli, por favor. Gracias. Si vamos a ver a primeira, si efectivamente está coordinando a Guardia Civil, como saben, as tarefas de búsqueda. A información que teño dai media hora, pero sabíamos que se trataba dunha aeronave de carga en terra que se dedica a loita contra incendios, partiu dende a base de Doade, no Concello de Sober, con destino a base que ten a súa empresa en Córdoba. Non estaba participando en ningún operativo de extinción da Xunta de Galicia. Sabemos que o piloto andaluz e, a Consellería de Medio Rural mobilizou técnicos, asentes, 11 brigadas con 32 membros para participar nos labores. Hai dous avións da base de Doade que tamén están participando na búsqueda. Xa digo, hai media hora non tiñamos noticia de que aparecera
o piloto o avión, nin que tampouco se atopara derribado, non sabemos outra cosa que continúan as labores de búsqueda, insisto, información de hai media hora de un piloto que estaba ali pero que non estaba traballando nin para a Xunta de Galicia nin ningún operativo que nos estiveramos coordinando. Respecto da segunda pregunta, non cambiou a postura da Xunta de Galicia, que está clarísimo que se non somos capaces de facer unha proposta unánime, pois probablemente teremos máis debilidade respecto daquelas comunidades autónomas onde só hai unha candidatura. Isto foi o que intentou a Xunta de Galicia ata o último momento. Por lo tanto, non se pode facer recaer, como é o que está facendo algún representante do goberno, a responsabilidade da elección, porque, entre outras cousas, quen ten que facer a elección é o Ministerio. Parece que é unha decisión da Xunta de Galicia. Entón, se é da Xunta de Galicia, non xa queremos, xa adianto que queremos que veña a Galicia. Tanto non, ao final, que ten que decidir o Goberno Central, un Ministerio, e nós, creo que todo o mundo entendía, o que dá forza é ter unha única candidatura. Parece ser que pode haber ata tres, porque na miña entrevista co alcalde de Ourense, mañana me reúno co alcalde de Santiago, na miña entrevista co alcalde de Ourense tamén manifestaba a súa vontade de presentar candidatura en todo caso. Eu lamento, escoitando ao alcalde de Santiago nestes días, el tiña esperanzas de poder chegar a un acordo, cando menos co Concello da Coruña, para unha candidatura conxunta, sempre sería moito mellor que ir por separado, pero parece ser que ao final non foron capaces, por lo tanto, home, eu todavía albergo esperanza de que o sexan, e senón a Xunta de Galicia cumprirá a súa obriga, que é, porque máis é que está nas bases da convocatoria, que establecer unha priorización. Por lo tanto, o faremos sin ninguna dúbida, a través do organismo que está constituído para iso, o chamado nodo, pero eu lamento moitísimo que os representantes municipais non sexan capaces de poñerse de acordo, non haxa unha certa generosidade entre eles para darse conta que, indo conjuntamente, hai máis posibilidades. Isto non depende da Xunta de Galicia, depende deles. Hai dous alcaldes do mesmo partido político, parece ser que non se van poñer de acordo, e, bueno, me fai gracia, non, que todo o mundo mira a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia fará a súa priorización, lamento ter que facela. Non lles quepa ninguna dúbida de que se houbera unha sola candidatura, a Xunta de Galicia a apoyaría con todas as súas forzas. Parece ser que vai haber máis de unha, con o cal nos obligan a priorizar. Eso faremos, faltaría máis. Xa tive unha reunión coa alcaldesa de Coruña onde ese tema se falou, outro día reunime coa alcalde de Ourense onde ese tema se falou tamén, mañán teño reunión coa alcalde de Santiago e, polo tanto, se constatamos o desacordo, pois faremos aquelo o que estamos obrigados. E a terceira, non é ningún segredo, a terceira pregunta, perdón, non é ningún segredo o que nos preocupa o reto demográfico. De feito, unha dos meus obxectivos na viaxe que acabo de realizar a Argentina-Uruguai é abrir as portas de Galicia a todas as persoas, sobre todo xente nova, que queran vir a Galicia e quedarse a vivir aquí e facer unha nova vida aquí. É un xeito, hai outros, pero de un xeito bastante efectivo de loitar contra o reto demográfico. As cifras, efectivamente, non son todas as boas que nos gustarían. Tampouco hai tanta diferencia entre as boas e as malas. Mire, estou vendo aquí as cifras de comunidades autónomas do norte de España, como usted decía, nos baixamos un 9,27%, pero Castela e León baixa un 9,60%, País Vasco 10,55%, Castela Mancha 12,52%, Navarra 12,56% e a Rioxa 15,18%. Son cifras peores que Galicia, algúns que melloran un pouco, e outros que están bastante peores que nós. Pero isto para mí non é un consolo, isto é un programa estrutural. É certo que se vamos a datos de agosto, último dato publicado, en Galicia houve máis nacementos que nos 3 anos anteriores, por lo tanto, poderíamos pensar que isto é un punto de inflexión, o galla que sí, pero eu me temo que isto é un problema estrutural que deberíamos afrontar tamén conjuntamente e non facelo unha competición entre comunidades autónomas. Nós, non obstante, intentaremos facer todo o posible para que estas cifras en Galicia deste problema xeral sexan as menos, cada vez teñan en millores díxitos e non sexan tan perxudiciais. Pero que debemos facer, como decía, a través dese organismo que está constituído onde participa a Xunta de Galicia e as universidades, que se chama Nodo. Por lo tanto, tenemos que facer unha avaliación obxectiva. Isto non é unha avaliación política, porque se fora política hai 3
representantes políticos que están cada un tirando polo seu lado, en vez de tirar xunto. Por tanto, a faremos, insisto, mañán. Primeiro, o prazo non rematou. Segundo, mañá me reúno co representante da terceira das cidades que aspiran a este centro. E despois, volvo a insistir, se isto depende da Xunta de Galicia e o que diga a Xunta de Galicia é o que vai ser, vamos, que me digan dentro do Goberno Central que o celebramos todos. Isto é unha decisión en competición con outras cidades que ten que decidir un ministerio. Por iso volvo a insistir que é unha mágoa que non sexamos capaces de facer, ou que non sexan capaces os aspirantes de facer unha candidatura unitaria. A obligación de priorizar ven de que non hubo un acordo entre os que tiñan que poñerse de acordo. Lamento moitísimo, ademais, que dous alcaldes do mesmo signo político, home, pois non sei, que manda sobre eles non fora capaz de poñelos de acordo. Boa tarde. Queríalle preguntar por dous asuntos. Un deles é se comparte as palabras da súa xerente do Sergas sobre que non hai que esperar que haxa un pediatra en cada centro de saúde de Galicia. E, por outra banda, queríalle preguntar, está a punto de cumplirse 20 anos da catástrofe do Prestige. Con esta perspectiva de 2 décadas, cal é a súa opinión da xestión que fixo entón a Xunta e o seu partido, o PP, desta catástrofe? Gracias. Bueno, imos ver, a primeira, que non é a opinión da xerente do Sergas, é a opinión da maioría dos pediatras galegos que din que hai que facer unha reorganización e reorganizar a atención primaria pediátrica. Eu estou totalmente de acordo, polo tanto, o que importa é unha calidade asistencial e isto é o que temos que aspirar. Por tanto, unha reflexión nese sentido, pero que é moi convinte. Por tanto, a xente o que lle interesa é que haxa unha calidade asistencial por enriba incluso da proximidade. Creo que isto entende todo o mundo. Se non hai pediatras suficientes, o que hai que facer por enriba de todo é manter a calidade asistencial. O gallá que houbera pediatras suficientes, por desgracia non os hai. Nin aquí, en primaria estou falando, nin aquí, nin ninguna outra comunidade autónoma. Nós temos moitos millores datos, o decía onte na pregunta parlamentaria, que outras comunidades autónomas onde aquí o 90% das plazas de pediatría en primaria están cubiertas por profesionais da pediatría. Hai outras comunidades autónomas que teñen ata o 50% cubiertos por outro tipo de profesionais médicos que non son pediatras. Por lo tanto, isto que nos leva que hai que facer unha reorganización, e foi o que dixo o xerente do Sergas, e eu estou totalmente de acordo en este plantexamento que, insisto, avalan a maioría dos profesionais da pediatría. Me alegro moitísimo de que frente o anunciado por algún representante do Partido Socialista onte, na intervención parlamentaria, non se pedira a dimisión da xerente do Sergas por decir algo que, insisto, plantexan moitos profesionais da pediatría. E respecto á segunda pregunta, pois mire, pasaron xa 20 anos, efectivamente, se cometeron erros, hubo un suizo xa, por certo, sobre o Prestige, como vostede sabe, e eu creo que aprendimos todos desa situación. Me sinto orgulloso de como se reaccionou agora das axudas e das compensacións. Creo que aí sí que se fixeron as cousas moi ben e, polo tanto, do que se fixera mal naquela época, creo que aprendimos todos. Presidente, na decisión da Xunta de Galicia para presentar recurso no Tribunal Supremo contra o Regulamento de Costas, dánselle instruccións aos servizos jurídicos para que elaboren o recurso ou está xa elaborado e presentarse nas próximas horas? E unha segunda pregunta, se me permite, xa sin as presas que tiña vostede na sede da Presidencia do Uruguai en Montevideo, unha valoración da viaxe? Sí. Sí, bueno, hai un plazo para recurrir, que non damoslle, lóxicamente, a asesoría xurídica xa ven traballando no recurso, porque é un plantexamento complexo nas últimas semanas, e non sei exactamente os días que quedan, era necesario este acordo con Xunta da Xunta para utilizar a interposición, nos días que queden para a súa interposición, pois se seguirá elaborando, pero bueno, xa se ven elaborando dentro de tempo, porque ademais é un asunto moi estudiado pola asesoría xurídica para saber se hai posibilidades de prosperar ou non. Lóxicamente, se non houbera ninguna, non o plantexaríamos, por moi convencidos que esteamos de que é dañino e que ten disposicións que son perxudiciais para Galicia, se non houbera ninguna posibilidade de prosperar, non tomaríamos este acordo. Nos din que é posible, polo tanto, imos facer, isto implica que xa se viña estudiando e está bastante elaborado, non sei hasta que punto técnicamente, pero bastante estudiado o asunto. Respecto a segunda pregunta, bueno, eu creo que, dende logo, primeiro, me din conta, tengo ocasión de decirlo en alguna declaración, mesmo ali en Uruguai e Argentina, primeiro, do que agradecen as colectividades galegas, os galegos que viven ali, que son moitos miles, de que sigamos mantendo o contacto con eles. Levamos casi 3 anos por mor da pandemia sin
sin poder desplazarnos alá, eu que tiña experiencias a outras viaxes anteriores, me dou conta de que isto é algo que é bo e que os que están ali agradecen. Eso primeiro. Agradecen tamén, ademais, esa relación institucional que se mantén entre o goberno galego e o que son os seus gobernos agora mesmo, xa que viven ali. Eso tamén agradece moitísimo e así mo fixeron saber expresamente, e para eles tamén é conveniente eses canales de comunicación que deixamos abertos, esa relación institucional e mesmo persoal, pois co alcalde de Bos Aires, co presidente da República de Uruguai, todas estas cousas tamén agradecen, e tamén falamos e deixamos portas abertas, esa colaboración institucional é boa para tamén as empresas que están ali traballando. Tuve unha reunión tamén coas importantes empresas galegas que están traballando en Argentina no ámbito pesqueiro, tamén agradecen moito que esteamos ali e que teñamos interlocución e algunha cousa lle transmitín ás autoridades argentinas da súa parte. E, por último, tamén moi importante, o decía antes, queremos insistir en que as portas de Galicia están abertas para todos aqueles que queran retornar. Xa temos programas específicos que favorecen o retorno, como saben, as becas BEME, as axudas para os que queiran retornar, para os que queiran aquí emprender, e, polo tanto, eu fun a insistir neste tema, e moito máis agora, onde, especialmente a Argentina, está nunha situación económica certamente complexa, e o que perciben, ademais, é que os galegos que están ali tamén o perciben e se plantexan o retorno con máis intensidade de CECAIS que outras veces que estiven ali. Boa tarde, presidente. A Xustiza decretaba esta semana a paralización cautelar doutro parque eólico de Grinalia, non? O de Bustelo, que se suma a outras decisións anteriores semellantes respecto a outros dos parques, Oribios, As Dónigas, etc. Considera a vista disto que algo debería mudar na política eólica da Xunta? Gracias. Bueno, efectivamente, un procedimento judicial e non temos nada que decir. Cando son en contra, respetalos, e cando son a favor tamén celebralos, porque non, en fin, hai moitos recursos que se plantexan contra decisións respecto de emprazamentos eólicos da Xunta de Galicia que non prosperan, por lo tanto, que os tribunais nos dan a razón. Por lo tanto, isto quere decir que hai veces que son recursos que van adiante, por lo tanto, non se pode instalar os parques, e outras, moitas veces, acreditan as resolucións judiciais que a Xunta de Galicia actúa conforme a legalidade. Por lo tanto, nunha materia con tanta litixiosidade como é o que ten que ver coas instalacións eólicas, isto pode entrar incluso dentro da normalidade. Cando un tribunal dicta unha sentencia e establece que non pode prosperar, pois non temos máis que acatala, e cando di que adiante, pois isto sigue adiante. Creo que se inscribe dentro da normalidade. Boa tarde, presidente. Quería preguntarle polo tema dos 40 veciños de Muros que se inscribiron as súas propiedades no dominio público. A alcaldesa dicía incluso que tiñan temor de enfrontarse a costas por posibles represalias futuras. Quería preguntarle que medidas pode tomar a Xunta ou ten pensado tomar a Xunta nese caso específico, e tamén preguntarle pola situación do recurso da pesca, se teñen alguna novedade do goberno. Pois, respecto ao primeiro, o que acordamos hoxe, recurrir o decreto que aproba o regulamento, que é de onde se derivan, ou máis ben consolida, porque isto se viña de antes, consolidan estas situacións, e que non podemos facer outra cousa. Intentamos decirlle ao Goberno Central que nos transferir as competencias de xestión do dominio público. Isto non tería pasado, eu podo asegurar, se as competencias se xestionara Galicia, pero, bueno, xa saben vostedes que non tuvemos, iba a decir demasiado éxito, non tuvemos ningún éxito. Volvo a decir, e non me parece normal a estas alturas, que non teñamos ninguna resposta sobre un dictamen que creo que estaba bastante ben elaborado e era moi sinxelo. Estuve a finais de xullo na Moncloa, agosto, setembro, imos rematar outubro, e non tiven absolutamente ninguna resposta. O lamento, e, sobre todo, lamento que mentras siga avanzando este tipo de situacións. Por lo tanto, decirles aos veciños de Muros que, como decía na miña intervención, ninguén se puso en contacto con eles desde o Goberno Central, se enteraron pola Administración do Catastro que a Xunta de Galicia vai reaccionar coas armas jurídicas que ten. As armas políticas serían ter a xestión do litoral para facer unha xestión máis racional, pero parece ser que isto tamén temos que batallalo, e para iso queremos facer esa lei. Se chegamos a tempo de evitar estas situacións con esa lei, perfecto. Pero agora mesmo a situación é a que é. E a outra pregunta, perdón, cal era? Sí, non temos. Tuve a ocasión de falar co ministro Planas
o día de Hispanidade, estaba ali, como saben, o Goberno Central, tuve ocasión de estar falando con el pois uns minutos deste asunto e, bueno, me agradeceu primeiro a postura do Goberno galego, teño que dicilo, saben vostedes, ademais, que eu sempre recoñecín a postura deste ministro, bueno, e a través del entendo que do Goberno Central, que entendía a gravedade da situación e que plantexou o recurso como se comprometera. Por tanto, me agradeceu, ademais, porque eu fixen declaracións públicas nese sentido, que el coñecía, e me agradeceu tamén que seguíramos con esta unidade de acción, recoñecendo que este é o camiño. Se comprometeu a manterme informado de calquera novedade, entendo que non se produciu porque non recibí ninguna notificación. Moi ben, moitas gracias.